Os comerciantes do Salnés regresan este Nadal cunha nova campaña para premiar aos seus clientes. A boa acollida do sorteo de Nadal leva a asociación a aumentar os premios e a destinar nesta ocasión 10.500 euros en vales compra. Sabemos que o comercio está pasando un momento moi malo e por eso fixemos unha aposta un poquinho máis grande, da que somos todos menos Vila García, de ofertar unha campaña de 10.500 euros. Como sabedes, para uns asociacións tan pequenas, é un esforzo un pouquiño grande. O premio principal será de 1.100 euros, dos cales o agraciado deberá gastar 100 euros en cada un dos concellos asociados. Co resto poderá mercar con total liberdade. Ademais, haberá outros 75 premios de entre 50 e 1.000 euros. Esta chuvia de premios é un agasallo para os clientes que axuda aos comerciantes a aumentar as súas vendas. Ver que aumentou a cantidad, sobre todo nas redes sociales, cando se puxo 10.500, hai algunha xente que toleou anda a pedir 4 ou 5 boletos para cubrir, non? Entón, eu penso que, ainda que non é suficiente para promocionar as compras nos pequenos establecimentos, si é unha gran axuda e algo que, que nos podemos facer e facemos con moito cariño, nada máis. A campaña conta co apoio de algúns concellos, como é o caso da Illa de Arousa, e con empresas privadas como a banca. Espero que teña a acollida boa polos consumidores da nosa zona, e animar a que se compre no comercio local, e estas campañas sempre se fan para iso. Apoiamos estas iniciativas e animamos a toda a xente ao consumo no comercio local, porque consideramos que é importante nos tempos que corren tratar de apoiar o comercio local de cada unha das asociacións e de cada localidade. A campaña estará aberta dende 1 de decembro ata o día 13 de xaneiro ao mediodía. O sorteo terá lugar o sábado 14.